investigación sólida, sobre todo no mundo do megalitismo e da prehistoria de Galicia, pero sobre todo unha das vertientes para mí que cada vez teñe máis importancia, que é a vertiente social. É dicir, cumpre, dende hai moito tempo, fai un achegamento da ciencia da arqueoloxía a xente que consideramos que é indispensable para dar a coñecer precisamente todos os adiantos que se fai dende esta ciencia, que din que máis que a ciencia das respostas é a ciencia das preguntas. Eu espero que algunhas desas respostas sí que non las de él, nada máis deixalo que é o que ten realmente algo que dicir hoxe. Moi bons días a todos. Antes de nada, gracias ao Concello de Vimianzo por invitarme, a Diana por a súa habilidade no momento de organizar esta sesión e a vostedes por estar aquí. Pero tamén o primeiro que teño que facer é pedirles perdón. Perdón porque eu teño un costume bastante malo que é cando me invitan a algún sitio a dar unha charla e decir sempre que sí, sin pensarlo moi ben. E eu sobre o Castelo de Vimianzo tampouco que saiba moito. Eu, profesionalmente, naquela era arqueóloga de Estación da Coruña, fixen unha actuación arqueolóxica, pero que ni siquiera foi dentro do castelo, foi por fora do castelo, co cal realmente moito non sei, e tiven que pensar, e de que vou falar? E cando vim o programa, e ainda por riba vim que me tentaba falar de Carlos, detrás de Carlos, ainda dixen, como me vou organizar? Entón, decidín orientar un pouco a charla, tanto a mosarlles un pouco a miña intervención arqueolóxica, e o fea que é a arqueoloxía moitas veces, que non é unha excavación pura e dura, realmente foi un control arqueolóxico dunhas obras, mirar como uns obreiros fan unhas remocións de terras, e iso non sempre é moi bonito, non nos vamos a engañar, e a contarles tamén un pouco as conclusións que eu cheguei daquela a partir desa intervención arqueolóxica e a pensar un pouco en como o castelo se foi transformando co tempo. Moitas veces, cando vemos un edificio, pensamos, un castelo medieval. Pero claro, o castelo non se mantén inalterable, e menos se está habitado. Un edificio que está habitado vai ser constantemente transformado. Como mínimo, o tellado verá que cambiando cada 50-60 anos, sobre todo en estruturas que están baseadas en madeira e con tella por riba. Igual 50-60 non, pero igual 100 ou 150. Os edificios teñen que transformarse constantemente, manterse, porque senón se caen. Mesmo nun piso hoxe en día temos que facer iso. E finalmente tamén teño que pedir perdón porque baixei algunhas fotos de internet. Normalmente suelo poñer a fonte onde saquei esas fotos. Montei tan rápido a presentación que non me deu tempo a colocar os enlaces, co cual, se algún dos autores das fotografías está na sala, pidolles perdón por ter aprobado estas fotografías. Como lles dicía, eu realmente a actuación arqueolóxica que fixen non foi dentro do castelo, senón fora, nese muro que percorre todo o castelo polo exterior. É un muro duns 3 metros e medio de altura e que, en apariencia, por lo que vemos agora, ten entre 50 e 60 centímetros de anchura. En algúns puntos está sentado directamente sobre o granito do sustrato e a obra consistía en desmontar parte do muro e volver a montalo porque tiña un perigo de arrombamento. Nas obras dos anos 80 encintárase todo este muro para evitar que medraran os loureiros, pero isto provocou que era un muro que está asentado a hueso e que a auga se filtraba a través das ranuras entre as pedras. Ao encintarse, a auga se mantén dentro e estaba presionando contra o muro e o estaba bombando. E nestas dúas zonas corría un perigo bastante importante de caída. Este muro, na historiografía que existía ata entón, que era basicamente o estudo que fai Cooper, un historiador sobre os castelos medievais de España, estaba definido como barbacá, e un termo que despois recollen tamén Leme Mouzo no seu libro. O problema é que, na terminoloxía, os historiadores discuten moito se o concepto barbacá se pode aplicar a un muro deste tipo ou non. Realmente, actualmente, os historiadores prefiren reservar o termo barbacá para
unha estrutura avanzada que defende unha porta. E prefiren o termo falsa braga para unha muralla máis baixa que a principal e que protexa a fortaleza, deixando un espacio entre medias. Como ven aquí, se isto é a fortaleza principal, unha muralla máis baixa que a principal, deixando un espacio entre medias que aliza por onde pode circular os soldados. Como pode ser este exemplo de aquí, onde ven que mesmo teñen seteiras para que os tiradores podan chegar a disparar no caso de un ataque. Ben é certo que a finais do século XV e co desenvolvemento da artillería créanse barracas macizas, falsabragas macizas, como esta que están vendo aquí, para conter o disparo dos proxectís que lanzan os canos. Son barracas macizas, como eu digo, de terra e revestidas exteriormente por pedra, e arriba créase de novo un pequeno pasillo polo que se pode circular ao redor do castelo con un almenado que protexe os defensores. Unha das características fundamentais desas falsabragas é que se adaptan perfectamente á forma do castelo, rodean, reproducindo a forma das murallas e das torres. Como poden ver nesta planta, en Vimianzo non é así. En Vimianzo é unha forma bastante ancha, de feito, acaba creando un espacio grandísimo nos lenzos de muralla, en algúns puntos, noutros máis pequenos, adáptase por completo a todas creando un espacio que é demasiado grande e que casi facilita a un atacante situarse debaixo do castelo para atacar. Inda por riba, si vostedes están ali, este muro apenas levanta uns 40-50 centímetros con respecto a terra, é dicir, ese muro non protexe os defensores no caso dun ataque. Entón, desde o principio, a mí realmente isto non me parecía que fose unha falsa braga. E empecé a pensar que podía ter sido. No libro de Vasco da Ponte, cando conta o seu ataque á fortaleza, comenta que os atacantes pasaron la barreira arrimando al muro vamos. Plantexime si isto podría ser esa barreira, un concepto que realmente non temos moi claro a que se refire. O problema fundamental é que nesa descripción, aparentemente, Vasco da Ponte dá a entender que os atacantes, unha vez pasada a barreira, estaban protegidos do disparo das bestas. Co cal, deberían estar un pouco máis afastados do castelo, porque aí están, se estuveran aí, estarían perfectamente situados para ser atacados polos disparos dos defensores. Outra posibilidade é que fose a escarpa do foxo petrificada, é dicir, a parede interior do foxo, a máis cercana ao castelo. Posible que no seu día o foxo foi excavado en terra e que en algún momento da evolución da fortaleza se construíse un muro petrificado. O problema é que realmente foxo só existe na entrada. No resto é prácticamente unha caída natural, actualmente moi acondicionada para crear este xardín que rodea o castelo. Ademais, a técnica de construcción é claramente claro que non é medieval. Se están utilizando sillares, pero a técnica de construcción é unha cachotería bastante mala, non se crean líneas continuas, como é típico da fábrica medieval. En zonas hai estos pequenos muros que podrían ser indicios de trazados anteriores deste muro ou simplemente cementacións. Antes de empezar non o tiñamos moi claro. E se ven mesmo pequenos engarces aquí, pero bastante extraños. Este está moi próximo á entrada, donde hai este sillar que se mete cara dentro, este cara fora, que casi dan a entender como se houbera distintas facturas de ampliacións deste muro que rodea o castelo. Ademais, tiñamos a noticia de que no ano 98, a miña actuación foi en 2001, que no ano 98, por un derrumbamento, como lles dicía, a acumulación de auga no interior do muro,
provocaba o seu abundamento, aquí directamente chegou a caer e se fixeron unhas obras de urxencia para reconstruir o muro e nesas obras veuse un pequeno vertedoiro do século XV con moitísimo material do que teñen aquí unha exposición. Como eu teño só fotocopias en branco e negro de imaxes e fotografías, esta charla para mí tamén foi un pouco de arqueoloxía persoal, porque tuve que recuperar cousas da época predigital, as fotos son escaneadas, e, bueno, a documentación que teño son fotocopias en blanco e negro, porque daquela ainda non, as fotocopiadoras non permitían escanear ni cargar información digitalmente. Aquí, como teñenas aquí fora, apareceu moitísimas cerámicas grises, cerámicas de importación, xa comentou Carlos, pezas de metal da vida cotiá, como tesouras ou malfinete, ou armas, tipo lanza ou espadas. Esas dúas zonas rayadas son as dúas zonas onde se interviu, a carón da Torre Oeste, e o proxecto de obra era basicamente isto, para evitar que se desmoronara o terreo, porque como había material, ir excavando polo interior do castelo en Chaflán, tamén para evitar que se caese, eran casi 3 metros 70 de altura, desmontar o muro, que era o que se fixen no dibuixo que fixo o arquitecto de como teóricamente era o muro. Evidentemente, eu tampouco sabía como era, se o tuvera feito tamén o teria feito así, para que despois vexan como era realmente, e meter un drenaxe e deixar uns ocos polos que meter a auga poida pasar e que deixase de abombarse a auga. Este é o sector onde actuamos, como eu digo, estaba parcialmente situado sobre un afloramento rochoso, sobre zonas onde parecía que había un paramento anterior ou unha cimentación que sobresalía en planta, non nos queda moi claro, e onde se ven perfectamente tamén que se están utilizando sillares. Que era previsible que podíamos atopar? Que igual, cando fago unha intervención arqueolóxica sempre me plantexo iso. Que nos podemos encontrar nun espacio como este? Pois, en principio, por exemplo, algo anterior ao castelo. Dado que vamos a actuar fora del, igual resulta que aí podería haber algo anterior ao castelo. Podría aparecernos posibles líneas exteriores de fortificación que non estamos vendo porque están ocultas por este muro que, xa lles digo, non é en principio consideraba que non era un muro de fortificación. Podrían localizar tamén a escarpa original do foxo, é dicir, a parede interior escavada na rocha para facer o foxo. Si chegábamos a actuar cerca do castelo, había un punto onde podíamos chegar a actuar moi cerca do castelo, podrían aparecer cimentacións do propio castelo ou incluso, se estuveran conservadas, algo bastante improbable, a zanxa de cimentación, a excavación que se fixo para poder meter as pedras de cimentación do castelo. E logo, a hora de estudiar o propio zona que íbamos a intervir, pues poderíamos ver se hai fases de construcción diferentes dentro do propio muro, que tipo de recheos se fixeron para crear esa plataforma que está contendo o muro e se había materiais constructivos reutilizados. A excavación foi manual, como nos primeiros niveis apareceu o cable que abastece os focos que rodean o castelo. Os primeiros niveis eran terra orgánica moi de xardín, vamos, e como a 1,30 m aproximadamente empezaron a aparecer estas pedras que non estaban trabadas, eran simplemente unhas pezas moi grandes colocadas aí, como aparte a 1 metro, a 60 centímetros do muro, separadas uns 60-70 centímetros do muro. Chegados a ese punto, e para evitar que o muro, como tiña peligro de derrumbe, nos caese sobre nós, desmontámoslo, digo, eu realmente non fixe nada, simplemente miraba como desmontaba. E continuamos excavando. E resultou ser que esas pedras que veíamos en principio era o comezo dun anxamento do muro en profundidade. O muro pasou a ter máis de 1,30 m de anchura, foi dos 60 iniciais,
donde aparecían moitísimos tizóns para manter a estabilidade entre as pedras, estaba careado polos dous lados, apenas había ramasa entre eles. Aquí teñen un tizón que é un sillar, reutilizado como tizón. Unha das pezas que nos chegou a aparecer, como logo lles comentarei, foi a clave dun arco de medio punto, e esa clave estaba reutilizada como un tizón formando muro, é dicir, estaban reutilizando pezas dunha construcción anterior. Poden ver aquí a diferencia entre o muro, parte superior do muro e a parte inferior do muro moito máis ancha. A partir de aquí, a excavación fixose imposible porque non podíamos seguir ampliando, e aparte porque desde os arquitectos decidiron que realmente non era necesario desmontar o interior deste muro, o sea que con desmontar só o interior deste muro podíamos xa meter ese drenaxe. E mesmo nunha zona, como logo verán, non chegamos a desmontar todo o muro porque estaba moi estable. Na base do muro localizamos unhas pedras que saían un pouco dele e que parecen, a mí parecen unha cimentación. Poden ver, isto é a alma interior dese muro que non se chegou a desmontar. Esta é a zona que non desmontamos porque estaba moi ben conservada, e co cual quedámonos sin saber se esta estrutura de aquí é realmente só unha cimentación ou algo ou un paramento previo á construcción actual. Para que vexan os niveis de recheo, tampouco vou ver. E, como eu dicía, como xa lles avanzaba antes, apareceron moitísimas pezas reutilizadas. Entre elas, aí teño, por exemplo, dos merlóns, que actualmente están no interior do castelo expostas. Hai algunha peza que incluso podería ser algún merlón. Ás veces, temos que pensar que, sobre todo no momento de ataque, si é necesario, non é necesario tallar a peza por completo. Poden facer unha forma que lles sirva para protexerse e que non teña a forma canónica do pentágono. Esta é posible que pudiera ser tamén un merlón utilizado en algún momento da fase de utilización. E apareceron outras pezas de cantería, como unha canle, a clave do arco que lles falaba, esta peza para o ganche dunha peza metálica, probablemente relacionada con unha porta ou unha ventana, e esta pedra curiosa con un circuliño grabado que tampouco lles podo dicir moito máis do que é. Esta utilización de pezas se pode ver ao longo de todo o muro. Se van fixando, se ven moitísimos sillares. En alguna zona, isto é a carón da Torre Oeste, se ve esta peza que casi parece un canzorro. Habería que sacarla para estar seguros, pero casi parece un canzorro. E moi próxima a ela está esta esculturiña e esta pedra con unha cruz que realmente non temos moi claro o que é. Casi dan ganas de pensar que un gaiteiro, pero realmente, pero realmente non é pura imaginación. Calquera interpretación é factible. Este é o resultado da sección do muro, como lles comentaba. Estaba un muro que na base tiña 1,30 m, tiña unhas pequenas pedras de cimentación con uns niveis moi compactados para cimentarse e que logo en altura se estreitaba. Non lles podo dicir se son dúas fases constructivas. Particularmente creo que non, pero é só unha impresión. Porque os niveis de recheo que hai non coinciden para nada coa situación con este anchamento. E de feito, estas pedras soltas que lles comentei que foron as primeiras que apareceron, non están trabadas. É casi como unha pedra pousada sobre os tizóns para evitar que estos se descabalguen cando están colocados. Entón, eu particularmente creo que é todo un proceso constructivo único, simplemente que ten esta evolución, e donde cara ao interior se foron botando niveis de recheo, fundamentalmente capa de xabre, con algún nivel de terra máis oscuro, e na capa superficial unha terra vegetal, eu creo que para crear un xardín. De feito, por referencias orais, isto era empregado como horta pola caseira do castelo. Simplemente todos os niveis que apareceron, que son moitísimos, tampouco lles vou acudir con eles.
Os resultados da intervención, realmente, xa lles digo, pouco nos dixeron do Castelo. Eu teño clarísimo que é un aterrazamento non medieval, eso por suposto, que está formado con recheos que chegaron de fora, non o comentei, nos niveis aparece moitísimo material arqueolóxico, cerámica sobre todo, abundante tella, alguna peza de metal pero que estaba moi erosionada, non se pode identificar, e bolsadas de tella incluso, e que para min está creado para formar un paseo perimetral ao redor do castelo, é dicir, cando o castelo xa non ten unha función señorial, perdón, unha función militar, que reside aí quere crear un paseo para rodearlo e poder ter un xardín, digamos, a mesma cota de entrada do castelo. E, particularmente, creo que podemos dicir que estas obras, este paseo, se construí durante un proceso de obras dentro do castelo. É posible que trouxeran as pezas do exterior, pero o máis probable é que o muro se construa durante un proceso de obras do castelo. Por qué? Por estas bolsadas de tella, eran capas de 50-60 centímetros de bolsadas así de grandes, con esta profundidade de tella, que é evidente que é de desmontar un tellado inteiro, ou un anaco de tellado inteiro. Aparecían moitísimas placas de xisto pequeniñas, e isto non ten sentido nun sitio de sustrato granítico. Estas placas de xisto, se se fixan na fábrica do castelo, están utilizadas como cuñas entre os sillares, o cual é posible que estuveran desmontando unha estrutura construída con sillares, donde se utilizaban esas cuñas, e por eso nos niveis de recheo aparecen estas pequenas cuñas. E logo se están reutilizando labras, fundamentalmente as que son máis claras desde un punto de vista cronolóxico, os merlóns. Ainda que tamén debo recoñecer que o merlón tampouco é un elemento claramente datable, porque en época barroca dase unha certa merlonitis nas construccións señoriais, e hai en moitos sitios, para darse máis parangón á construcción, poñenlle merlóns para dicir isto é un castelo, que ten merlóns. Entón, tampouco podemos asegurar realmente que os merlóns sexan medievais. Entón, o problema é, e ese proceso de obras, cando foi? Realmente, a mí gústame pensar, evidentemente non teño forma de probar, que é posible que coincidise, ou gustábame pensar, porque agora, como logo teño dúbidas, gustábame pensar que coincidise coa destrucción da torre medieval. Eu, contra o que di Carlos, penso que hai unha torre probablemente de 4 andares, que é a torre da homenaxe. Non teño ninguna forma de probarlo, é simplemente a miña impresión. Por qué? Porque cando no século XIII un señor recibe un señorío, o primeiro que construe é a torre que é o símbolo do seu señorío. Simplemente. Aparte, en toda a documentación do século XIV, Vimianzo é denominado Casa Forte. E unha casa forte no século XIII-XIV é unha torre. Evidentemente, isto non forma nada. Aparte, moi curioso, porque nesa documentación do século XIV, Vimianzo e Broño, a outra fortaleza dos Mariño, son citadas como casas fortes, fronte a Penafiel, que é citado como un castelo. Entonces, e sempre son citados así, é dicir, para a xente da época hai unha diferencia entre Penafiel e Vimianzo e Broño. Non sei se na forma ou no sentido simbólico do castelo. Eu iso que sí que non me sei dicir. Entón, o problema é saber cando se puido destruir esa fortaleza. Realmente, temos moi poucos datos de obras na fortaleza. Despois da revolta irmandiña, por un documento na guerra posterior á guerra irmandiña que se produce entre o arcebispo de Santiago e os nobres galegos, sabemos que no ano 70-71 os señores galegos escriben ao
conde de Lemos unha carta dicindo que nese momento Pedro Álvarez de Sotomayor está a labrar en Vimianzo. Pero din que teñen medo por ela porque non está ben fortificada. Isto non significa, non contradí a hipótese que di Carlos de que o castelo non fose atacado, simplemente que igual o castelo non era facilmente defendible, como despois probablemente vemos, porque en apenas un día o castelo caeu nun ataque fronte a outras torres, agora non me acordo que castelo é, que tuveron que asediar durante 3 meses para caerse. No ano 71, o arzobispo de Santiago conquista o castelo, aparte tamén no pleito Tavera Fonseca, teñen que perdoarme, pero para os nomes son un desastre, pero o que daquela era o cuñado do arzobispo Fonseca di que lle quitou o conde de Altamira. Non tería por que mentir en ese momento, es decir, quitoulla, non a ocupou cando estaba Valera, e parece que tamén empezou a fortificarla. E logo é moi probable que a partir do ano 72, despois de que os nobres galegos reconquistasen a fortaleza o arzobispo de Santiago, López Sánchez de Moscoso refortificase o castelo. De feito, no pleito de Tavera Fonseca hai moitos testigos que din que López Moscoso refortifica o castelo. E logo, realmente, eu só coñecía, e recoñezo que as miñas investigacións son moi pequeniñas e tampouco son moi profundas, só coñezo os procesos de fortificación, digo, de construcción na fortaleza. En 1604, onde Gil de Valenzuela, o alcalde de Miriño da Fortaleza, fai unhas obras. Desgraciadamente non sabemos que tipo de obras, só temos un pequeno índice da documentación que existía no arquivo da Casa de Altamira, que é un índice e onde di que o documento trataba sobre obras que Gil de Valenzuela fixa no castelo. E logo, as obras de 1880 e 1890 de Evaristo Paumán de Nera. Para min, particularmente, os principais candidatos a destrucción da torre da homenaxe eran estes dous últimos, o Gil de Valenzuela e o Evaristo Paumán de Nera. Por qué? Porque no século XV a torre aínda sigue sendo o símbolo do señorío. A finais do século XV, principios do XVI, a torre aínda sigue sendo o símbolo do señorío. Simplemente a forma do castelo a finais do século XV podería ser algo parecido ao recinto interior de Fambre, onde se ve un recinto con unha torre central, ou incluso, probablemente algo máis parecido a ver se me vai salir a Moex, gracias, cando non me sale o nome, donde tamén se localizaron restos dunha torre central, o recinto. O que non quita que non haberá máis construccións e máis torres, etc. Por que penso que no século XV, principios do XVI, non se produce iso, non se destrue a torre? Porque, como digo, a torre sigue sendo o símbolo do señorío. E incluso en época barroca é bastante extraño que se derrumbe, porque sigue sendo o símbolo da antigüidade dese señorío. Tedes aquí, esta é a Nogueira, verdad? A Nogueira. Esta torre de Nogueira, en Coristanco, donde se construiu unha casa ao seu carón, pero a torre non se rompeu. De feito, o que se fixo foi abrir unha porta nova. Esta porta é completamente nova, esta é a porta original de entrada na torre, e o que se fixo é, en algún momento da fase útil da torre, é construir unha entrada máis cómoda a ela. Pero, no século XV, a finais do XV, principios do XVI, se siguen construindo torres, xa con máis comodidade, como esta da Torre da Peneda, coa porta en planta baixa, pero siguen se construindo torres porque son o símbolo do señorío, ou como Torres do Allo. Torres do Allo é un señorío que se crea a finais do XV, principios do XVI, e o primeiro que se construe é unha torre, unha casa forte. O que pasa é que, nese momento, xa non necesita ter unha entrada na altura para protexerse, o cual a entrada se fai en planta baixa. E esta torre, ainda por riba, se mantén, porque ao longo do tempo, porque
é símbolo da antigüidade do señorío. E en época barroca, cando se amplía o pazo, non só se mantén a torre, sino que ata se reproduce o seu carón unha torre nova. Como se van ali, que se explican, ou poden ler nos estudios de Susana Sánchez. Noutros pazos, a torre chega a incluirse dentro da construcción, como pasa aquí en Vilar de Francos, que sigue sobranceando o pazo barroco, ou en Mariñán, onde se mantén, incluso nunha zona privilexiada onde se construe a escalinata de recepción e de cena. Que pasa entre estas torres e Vimianzo? Fundamentalmente, que en Vimianzo non vive soñar. En Vimianzo xa non vive o conde de Altamira. O conde de Altamira vive en Madrid e se ven polos seus estados, reside no seu pazo en Santiago, que estaba onde está hoxe a Praza de Abastos. Aquí que reside é o alcalde Meiriño, pero non só iso, sino que, aparte, si se derromba ou se tira a torre da homenaxe, sigue habendo símbolos do señorío, porque esa torre da homenaxe estaba rodeada por un castelo con varias torres. Algo similar ao que sucede na Torre de Mes, que tamén era do conde de Altamira. Aquí non sabemos realmente, non hai estudios, non sabemos se dentro do recinto puido ou non puido haber unha torre como Vimianzo. Entón, particularmente, como lles dicía, eu pensaba máis en que foi Evaristo Mandelnero o que tirou a torre da homenaxe non no momento de construir unha casa residencial. Claro, anos despois localizouse o plano do castelo en 1776, onde xa non aparece esa torre. Pero isto nos indica que o alcalde, o Meiriño, do Castelo de Vimianzo, puido tirar a torre en calquera momento porque preferiría residir nunhas habitacións moito máis cómodas que non nunha torre medieval que xa non se adapta á vida da época e que ainda por riba ten unha entrada en altura, non ten comodidade. O problema é que, como ven aquí, só hai indicios de muro en esta zona e en esta zona. Por aquí non hai muro. Non sabemos se isto é un muro ou simplemente nos está dibuixando o cumio do foxo. De feito, este dibuixo a mí parece un pouco increíble ou un pouco difícil de creer, porque aquí hai un aforamento granítico enorme, donde hai os recheos, co cual esta zona de cultivo que está marcando aquí probablemente non fose tan así, pois estaría así. De feito, este plano, como comprenderán, a metodoloxía da época non permite facer un plano exacto e simplemente temos que tomarlo como unha referencia. Teñen aquí a montaxe sobre a fotografía aérea onde as torres non se corresponden. Non, é imposible resituar o plano con exactitude. Bueno, unha limitación. Pero sí que nos permite ver un pouco como era o castelo a fines do século XVIII. Castelo, realmente chamamos de castelo, pero é moi curioso, en toda a documentación a partir do século XV chamase sempre fortaleza. No século XIV é unha casa forte e a partir do século XV e en toda a documentación de época moderna sempre se lle chama fortaleza. Como eu dicía, o plano nos permite facernos unha idea xenérica de como era o castelo a fines do século XVIII. O primeiro, xa lo avancei antes, este muro que rodea o castelo non está completo, só se sitúa na parte sur. O segundo, esta porta de entrada non existe, non está marcada, debería estar aquí. De terceiro, non está a chamiñea, que é un volumen que debería estar aquí. A escalera de subida ao castelo está prácticamente no mesmo punto. Non podemos asegurar que sexa exactamente así, pero, de feito, por como está dibuixado, parece algo máis estreito do que na actualidade se conserva. A casa
casa interior non é igual. Na actualidade está construída hasta esta esquina de aquí. Na fábrica actual non se ve que, ainda onde estiven volvendo a mirar, por si me estaba engañando coas fotografías que tiña na casa, non se ve en ningún momento que haxa aquí un proceso de ampliación. Co cual, igual é posible que cando Evaristo Paumán del Nero falla a súa vivenda de residencia veraniega, destrúa totalmente o que había e volve a construir unha fábrica nova. Non o podemos asegurar. Así todo, con recoñecer que a escalera está prácticamente no mesmo sitio e coa mesma orientación. A torre oeste está integrada en toda a casa, se accede a través dela, e de feito isto se define como un cuarto con lareira. Hai unha escaleira de acceso á torre, que a parte denominada paneira, é dicir, probablemente panera, probablemente é o lugar onde se almacenaban os grans que se recaudaban cos impostos. E a ponte xa está rematada. Hai unha ponte tamén. Por que digo xa está rematada? Porque si miramos como é a ponte que pasa sobre o foso do Castelo, vemos que hai claramente tres zonas constructivas. Esta é a zona que está máis pegada ao Castelo, donde se ve que aquí hai unha línea de paramentos e que máis ou menos continúa por aquí, todo por aquí. Este bloque é un bloque que eu creo que inicial, aquí volve a haber unha línea, hoxe en día coa escaleira non se pode facer unha fotografía mellor, pero bueno, creo que se ve moi ben como sobresae este paramento. Hai este bloque e logo hai estes dous que enchen dos ocos. A parte, se se fixan, aquí hai esta peza que ten este de baixo, que non é outra cousa que un arco dun merlón. É dicir, ese espacio está recheo nun momento en que se están utilizando pezas. Pero estas fases constructivas non se ven en planta, onde actualmente hai un pavimento, probablemente ou da época de Paumán del Nero ou das obras que realizou a Diputación Provincial, e tampouco se ven no lateral esquerdo, do outro lado. Co cual, é posible que a ponte que atravesaba o foxo do Castelo fose unha doble ponte de madeira apoiada sobre un pilar central e que en algún momento, por comodidade, se enchesen esos ocos para permitir un acceso máis fácil. Tamén les quero chamar aquí a atención de esta zona de aquí, donde se conserva unha sillería perfecta con sillares aliñados, que tamén se ve perfectamente do outro lado e que probablemente, non podo asegurar, sexa o estribo original medieval de acceso dun lado a outro do Castelo. Si van ás torres arcebispais de Pontevedra, eu non tiña foto e a verdad ni me acordo mirar se había unha por internet, perdónenme, se conserva perfectamente tamén este estribo dentro do que se conserva é precisamente o foxo do Castelo petrificado e o estribo medieval onde se apoiaba a ponte. E este plano tamén ten unha sección. En esa sección tamén vemos cousas moi interesantes. O primeiro é que non había merlóns en todas partes. Todo o paramento que está situado sobre a porta non tiña merlóns. Se se fixan que a maior parte dos merlóns son modernos, son de talla moi recente. Ou son da época de Paumán del Nero ou son da época das obras da Diputación. A verdade que nunca o cheguei a mirar. Bueno, evidentemente, esta torre foi crecida en época das obras da Diputación Provincial e, como ven, aquí estaba todo cuberto e o tellado integrado na casa e unha chimenea que saía da torre. Isto provocaba que non se pudera circular por completo a través do castelo. Tamén a porta parece ser distinta. Cara ao exterior temos unha porta dintelada e aquí parece que hai como uns pequenos rebaixes que fan un estribo.
tampouco se ve a chimenea, e chamoume moito a atención isto de aquí, que en principio creo que supoño que será a torre centellado, de feito, cos machinais, centellado e a porta. Ainda que tamén non o podemos asegurar, pero casi dan ganas de pensar se non será un horror tamén centellado, pero non aparece dibuixado na planta, co cual non creo que sexa iso. En conclusión, a miña actuación arqueolóxica non nos conta moito sobre o castelo, simplemente nos permite pensar un pouco en como foi evolucionando. Particularmente, hoxe en día, creo que o paseo, polo menos na súa factura actual, este anaco de aquí, por exemplo, sexa anterior, este é o anaco que lles dicía ao principio, onde se ve ese entronque raro, onde hai un enlace de fábricas que parecen diferentes. Particularmente, creo que o paseo na súa feitura actual probablemente foi feito en época de Román del Nero para construir un xardín ou un paseo ao redor do castelo agradable no que pasear. E en ele se integrou tamén esa porta que dá acceso ao muiño do castelo por a parte de atrás. A torre medieval, si é que existiu, como eu defendín, creo que sí, tirouse con anterioridade ao século XVIII. É posible que nesas obras do século XVI, XVII, perdón, que lles comentei, si non antes, non o podemos asegurar. Me parece difícil creer que se tirase a fines do XV, principios do XVI, porque nese momento unha torre sigue sendo símbolo do señorío. E perde un pouco o seu sentido a medida que na idade moderna o señor xa non reside nela, sino só o seu representante. E ainda por riba, o símbolo do señorío está tamén representado no resto do castelo. A ponte levadiza está moi transformada, temos algúns indicios a ponte sobre o Foxo está moi transformada, temos algúns indicios de que puido ter un estribo central con dúas pontes de madeira, pero e que probablemente era algo máis estreita do que é na actualidade. E pouco máis, espero non teros aburrido e de novo gracias por todo. Non sei se hai algunha pregunta. Libres.